benvidas a esta xornada de presentación da agrupación Beta Plus. Vou a incidir no principio, polo menos, do discurso na definición de Beta Plus. Que é Beta Plus? Beta Plus é unha estrategia de colaboración e agrupación de capacidades científicas e tecnolóxicas nas que grupos de investigación se organizan en torno ao foco estratégico de bioeconomía, emprendemento, territorio e ambiente. De aí o seu nome. Beta Plus é unha integración tamén de capacidades e metodoloxías das ciencias humanas e sociais e das enxeñerías cun obxectivo central: investigar na dimensión territorial dos procesos demográficos e as actividades productivas en relación co aproveitamento e conservación dos recursos naturais e culturais. Beta Plus é unha unidade de investigación formada por 16 grupos da Universidade de Santiago de Compostela, grupos non só do campus de Santiago, senón tamén de campus de Lugo, algúns están aquí a esta hora tan temperá. Tamén hai grupos de outras universidades, un grupo da Universidade de Coruña, outro da Universidade de Vigo e tamén un grupo do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Portanto, é unha unidade interterritorial e tamén multidisciplinar realmente. Ademais, o núcleo básico de Beta Plus céntrase no Instituto de Estudios e Desenvolvemento de Galicia, no IDEGA, pero tamén amplía a súa base académica con grupos de diferentes disciplinas como patrimonio, xeografía, xestión territorial, políticas. Pero Beta Plus tamén é un proxecto de agrupación estratégica. Un proxecto porque aspira a ser recoñecida como tal pola Xunta de Galicia, temos aquí un representante, dentro do marco competitivo do Programa de Estructuración de Unidades de Investigación Competitivas do SUG, e así acadar o financiamento establecido para este tipo de entidades supragrupales por encima de grupos. Pero Beta Plus non nace hoxe, isto non é o bautizo de Beta Plus. Beta Plus, en realidad, é o froito dun proceso colaborativo que se iniciou alá por 2015 xa, principios incluso de 2015, como resposta a unha chamada que fixo a Universidade de Santiago de Compostela, o Vicerreitorado de Investigación e Innovación concretamente, no seu intento de avanzar na definición organizativa de novas candidaturas de agrupacións estratégicas. E esa definición estaba construída en torno a determinados eixos, entre os que a bioeconomía e o territorio estaba claramente identificada. Outros eixos foron a física e as súas aplicacións en tecnoloxías materiais e fotónicas, as tecnoloxías ambientais, os recursos da terra e tamén as humanidades digitais. Identificáronse esas 5 potenciais agrupacións estratégicas sustentadas no proceso de especialización dos 4 campos de excelencia definidos, os campos non, sino as agrupacións estratégicas potenciais sobre criterios como a potenciación e reformulación de algúns institutos consolidados na USC, en concreto pois o IDEGA, para tratar de ampliar a súa masa crítica e base científica para avanzar tamén no proceso de especialización da USC. Outro criterio que se utilizou para esta identificación de agrupacións ou de posibles agrupacións foi a integración e a organización en torno a un proxecto científico centrado nas capacidades de excelencia, medida esta en termos de producción científica e captación de recursos. E un último criterio que tamén se tivo en conta foi que estiveran articuladas e especializadas polas capacidades científicas e tecnolóxicas nos obxectivos estratégicos dos novos proxectos dos campos de excelencia, campus vida, campus consolidado, pero tamén nos campos novos a construir, campus terra e máis recente o campus de cidadanía. Pois ben, nesa convocatoria da Xunta de Galicia de 2015
2015, acadaron financiamento as agrupacións en física e en tecnoloxías ambientais, as chamadas AEFIS, primeiro, e a segunda de Cretus. Pero Beta Plus non acadou financiamento nesa convocatoria, pero lonxe de desalentarse, continuaron a traballar na mellora do proxecto, tendo en conta as consideracións dos avaliadores e así identificar as debilidades e fortalezas para tratar de reducir esas debilidades e afianzar e mellorar as fortalezas. Pois ben, eles poden dar conta do traballo feito, do moito traballo desenvolvido ao longo de estes casi 2 anos, un exercicio realmente de profunda reflexión, de moito debate, tamén moitos escollos a salvar, pero sobre todo moita ilusión, moito entusiasmo por desenvolver, por construir un proxecto común, un proxecto que é tan integrador como ambicioso. O resultado dese traballo vaise comprobar, ou podedes comprobalo ao longo desta mañá, coas presentacións que se van a ir facendo, pero no que respecta ao Vicerrectorado de Investigación e Innovación que represento, e tamén por decir en nome do reitor e do equipo, que temos realmente unha clara conclusión do traballo feito por Beta Plus ata de agora, sin ser unha agrupación estratégica recoñecida como tal pola Xunta de Galicia e, por tanto, creemos que moito máis alá de esa etiqueta e do financiamento que pode aportar a convocatoria, Beta Plus neste momento é a proba de que os grupos de investigación poden organizarse e artellarse cun nivel de coordinación superior para traballar alineados en disciplinas de especial interés, o que favorece o impulso de programas colaborativos e redes e permite, ademais, reorganizar de un modo máis eficiente as capacidades de investigación en liña coa estrategia de especialización intelixente. Deixo-vos cos protagonistas, os investigadores e investigadoras de Beta Plus, que van a presentar os diversos temas nos que están interesados, nos que están a traballar, nos que están dispostos a seguir traballando, pero quería finalizar, sobre todo, agradecendo o tremendo esforzo realizado, o enorme entusiasmo despregado, e quería facer unha mención especial ao traballo dos coordinadores María Loureiro e Loureiro Prieto, e tamén quería mencionar non está xa Joaquín Lei, quería que escoitara o meu agradecemento en particular Xaquín Leiceaga, que sin dúbida foi un gran impulsor deste proxecto. Nos seus primeiros momentos foi un fantástico director de orquestra, porque colleu os momentos de máis dificultade, onde había que precisamente identificar as capacidades e sentalas en torno a unha mesa. Ese primeiro momento é un dos máis difíciles e a súa batuta funcionou perfectamente. Bueno, aquí está tamén a granza, por eso, bueno, marchou antes de que poidera escoitar isto. Desexo-vos os mellores resultados, o máximo impacto de todas as accións que levedes a cabo, e, por suposto, tamén desexo que teñades o éxito debido na futura convocatoria que haxa de agrupacións. Desde logo que estades moi ben situados. Nada máis, deixo vos xa con Lourenzo. Moitas grazas e moi bon día a todos e a todas. Vou a ser breve, porque só quero explicar un pouco máis sobre o carácter desta presentación. Grazas aos asistentes e aos asistentes, especialmente a vicerreitora, ao reitor tamén, que non puido vir e non nos chegou para decir que moito ánimo e moito apoio, non? María Loureiro, que me acompaña, efectivamente, somos os que coordinamos isto, pero isto é un asunto moi colaborativo, porque, como podedes imaginar, para xuntar 19 grupos distintos e de 2 universidades e de fora,
só se consigue facer de unha forma moi inclusiva, efectivamente, como se dixo, empezando poñendo na mesa ao principio con moita capacidade, que foi o que fixo no seu día Xocas Leiceaga, sendo director do IDEA. A partir de aí arrancamos, e o que hoxe presentamos é efectivamente unha experiencia colaborativa e unha proposta de cooperación de unha agrupación de grupos de investigación. Bueno, tamén quería agradecer, por certo, a decana de Filoloxía que puido achegarse, outros virán despois, como a de Economía ou de Xeografía e Historia non puido achegarse, está tamén representantes da Dirección Xeral de Universidades, en fin, de algunhas empresas do sector, da Fundación Juana de Vega, de Progando. Gracias a todos por estar aquí. E tamén a Roxelio Conde Cumpino, que, en fin, que sempre estuvo aí botándonos unha man en un cable e permitíndonos pensar e repensar o asunto. Digo que é unha proposta colaborativa de cooperación, pero non é a única nin é absoluta. É dicir, aquí reunimos coñecementos que existen noutros ámbitos, que existen tamén nesta universidade en outros ámbitos, e, por suposto, internamente tamén somos plurais e diversos. Creo que é unha das características. Que é o que reunimos aquí? Pois aquí reunimos expertise, know-how, capacidades, coñecemento profundo sobre asuntos que son importantes na nosa sociedade, ou que entendemos que son importantes, e que, por eso, queremos manifestarlo e presentarlo tamén. O que queremos é presentar a vontade de que queremos traballar sobre asuntos da economía, da sociedade, das comunidades, do territorio, do seu manexo, da demografía, que forman parte de cuestións que hoxe a sociedade actual, en todo o mundo se plantexa, en Europa tamén, incluso o financia, e hai liñas directas para facer eso, nun momento no que estamos nun tránsito hacia unha forma de economía natural, deixando a economía do petróleo, intentando de facelo e diseñando un futuro sustentable no que os grupos que están aquí colaborando e facendo cousas novas que non facían antes queren traballar e integrar. Porque, efectivamente, o que aquí intentamos é non só ofrecer as capacidades que temos por separado, sino que aí está a idea do conxunto, multiplicadas, e facer cousas que non poderíamos facer cada un dos grupos por separado. Como digo, o futuro será sustentable e ese diseño é unha prioridade de todos os organismos internacionais e da Unión Europea, pero pilotalo, desenvolvelo, implica coñecemento, construir novo coñecemento, mobilizar capacidades, e iso que nós non é que fagamos aínda, pero sí intentamos ofrecer. Pero, ademais, para facer práctico eso en términos globais, que é un desideratum, o que aquí intentamos e necesitamos é facer accións locais, nacionais, singulares, pegadas á sociedade, ao territorio e ás condicións e aos problemas que hai. E iso que propoñemos aquí, desde aquí, digamos que as propostas e as elaboracións se fagan cos coñecementos que xa temos, é dicir, que non é imposible facer, digamos, este tipo de tratamentos relativos á seguridade alimentaria, ás cadeas alimentarias, aos comuns, á sustentabilidade, ao desequilibrio entre poboación e recursos, a buscar solucións agroecolóxicas para un manexo do territorio sustentable no futuro, a traslación do patrimonio e dos saberes ás novas generacións, ou o renacemento da comunidade rural, que é unha liña específica de financiamento, por si hai que decirlo en términos, digamos, moi pragmáticos, da Unión Europea desde hai relativamente pouco tempo. O renacemento do rural, así, o renaissance en inglés, que queda moito máis bonito, pero que ten que ver con algo que aquí nos preocupa de tempo. Todo isto requiere unha lectura propia desde aquí, e isto que ofrecemos nós. Podemos lelo en positivo, podemos lelo en negativo, os incendios, o abandono do rural, o despoboamento, os desequilibrios demográficos, o deterioro, ou a baixada da poboación, o non manexo dos bens comunais que ocupan un tercio do territorio e que sempre nos estamos preocupando e preguntando desde hai aproximadamente 150 anos ou algo máis, se están ben aproveitados ou mal aproveitados. Bueno, pues a eso queremos nos axudar a propoñer solucións, e para eso nos reunimos. Eu creo que a idea de facelo público é justamente a idea de decir que na Universidade Galega e na Universidade de Santiago existen esas capacidades, se poden conseguir esas sinerxias e, sobre todo, estamos dispostos a facelo. E de eso se trata, básicamente. E iso é o que vamos a facer hoxe. E o que presentamos aquí é un programa moi apretado, o sea, moitas gracias por estar aquí a 9 da mañá, justamente porque o que queremos é dar conta, máis ou menos, de todos os diferentes perfis disciplinares que se poden agrupar aquí, nunhas presentacións pues, casi en pílulas, ¿no? Moi pequeniñas, moi cortiñas, e empezando precisamente por María Loureiro, que nos vai falar de bioeconomía
incendios, pragas, desastres, incluída a couza da Guatemalteca, da pataca, e o que podemos facer desde aquí sobre eso, non? E a idea é investigación e compromiso social desde o punto de vista da economía e da bioeconomía. Bueno, pues moitísimas grazas a ti por esta presentación. Sí, por favor. Bueno, pois bons días a todos, eu son María Loureiro. O que vou facer hoxe é un xeito moi sinxelo contar un poquinho cales son as liñas de investigación dentro do ámbito da bioeconomía que estamos a desenvolver aquí e que poderíamos facer ou que nos gustaría facer se traballáramos en conxunto e cales son os plans futuros. Non hai micro, agora hai micro. Agora hai micro, sí, agora hai micro. O título que me deron así de suxestión bastante desastroso, incendios, pragas e desastres. Entón, vou comenzar un pouco motivando o que é isto da bioeconomía, porque estamos interesados na bioeconomía e que ventaxes comparativas temos, non? Bueno, temos que aproveitar este cambio de paradigma que nos ven dado por situacións externas, circunstancias externas, como indicaba Tito, de que cada vez hai máis preocupación por os recursos escasos que temos, non? Entón, agora, desde Europa e desde múltiples organismos internacionais e institucións múltiples, nos indican que estamos a pasar o que debemos pasar deste línea de modelo de producción lineal, donde se produce, se reparte e se consume, a volver outra vez a producir, repartir e consumir, a un ámbito dunha economía moito máis circular. Unha economía circular onde se produce, se consume, se reparte e outra vez se volve a se retorna, se recicla, se repensa a estrategia e se pasa a unha economía circular onde se chama a economía circular das múltiples erras. Antes tiñamos as 3 erras famosas, pero agora xa son múltiples, no senso de que cabe a pena tamén moitas veces repensar a estrategia inicialmente tomada. Neste senso pensamos que temos unha ventaxa comparativa ou moitas ventaxas comparativas debido a onde estamos, que facemos e un pouquinho como fomos construindo este campo. Desde Europa impulsaron un termo moi bonito que é a bioeconomía. A mí me fixeme gracia cando a indicaron no H2020 está todo cheo de bioeconomía e algúns me dicían, pero que é isto da bioeconomía? Pois a bioeconomía é o de sempre, é a economía de sempre aplicada basicamente a recursos naturales e a recursos enerxéticos. É dicir, trátase de buscar a mellor distribución de recursos escasos, recursos que están producidos de orixe biolóxico e facer un reparto eficiente e sostible. Entón, nese senso, pensamos que por onde estamos, por onde é o noso clave xeográfico, por a historia da universidade, por os grupos de investigación que se levan formando, por as características nos nosos campus temos moito que ofertar, moito que ofrecer desde unha humilde posición, seguindo, aprendendo, por suposto, pero que xa hai moito camiño construído en termos do que é a análise de produtos forestais, bioproductos e incluso bioenerxía. E se nos di na estrategia española, estas son o que teño entre cotas porque é a estrategia española de bioeconomía que está colgada na INIA, se nos di que esta transformación hacia a bioeconomía ten que seguir este triángulo de ciencia, economía e sociedade. Os economistas sabemos que moitas veces temos os nosos discursos perdidos. Como todos levamos a X euros no noso bolso, todos nos consideramos en certa medida economistas, xa para empezar. Entón, ás veces, é un pouco máis difícil de caes chegar ou tratar de facer valer os nosos argumentos económicos, pero sí que é moi importante recalcar pois a necesidade de pensar en xeitos de distribución eficiente cando temos recursos tan escasos, estamos chegando a puntos tan escasos. É interesante tamén, o Roxelio vai facer unhas aportacións a continuación, pero tamén o novo contexto no que nos movemos con a nivel mundial poboación crecente, ainda que aquí a poboación decrecente, poboación crecente, de feito, considerase que o problema poboacional é o problema ambiental máis grande do mundo seguido do cambio climático. E isto fai aínda que haxa circunstancias máis acuciantes en termos de garantir a sustentabilidade ambiental. Entón, onde estamos e que facemos pode constituir unha base de análise bastante interesante que coido que debemos aproveitar para ser capaces de, por exemplo, obter financiamento ou posicionarnos no que son estrategias H2020 ou outro tipo de estrategias. Dentro do programa H2020 colaboramos todos nós ou moitos de nós en 3 grandes pilares. Nos estrategias de crecemento verde, o Green Growth, o Blue Growth, o crecemento azul, dedicado a temas mariños, e na renacemento rural.
Eses son 3 ámbitos de traballo nos cales vou a continuación contar algúns dos proxectos que levamos desenvolvido aquí desde os varios grupos de investigación. É, sen dúbida, clave recordar onde estamos. Temos o 50% da produción madeireira en rolla de España, temos o 40% dos buques pesqueiros registrados, temos unha grandísima produción eólica e hidroeléctrica en xeral. Por tanto, penso que o traballo e a vinculación aos nosos sectores productivos queda máis que garantida e explicada. Isto, sen dúbida, é unha base productiva fundamental na cal, por unha banda, podemos recoller información, colaborar, ser motor de cambio ou tratar de ser motor de cambio e retornar con suxestións e futuras implementacións. Sen ánimo de alongarme, porque isto é solamente unha breve presentación e para dar así unhas pinceladas, quería comentarles algúns dos proxectos nos que algúns colegas que acaban de chegar tamén están involucrados e que xuntos permiten entender ou tratar de contestar a temas moi actuais e moi apreciables. Por exemplo, falemos un momentiño dos aspectos relacionados con cambio climático e especies invasoras. Un dos proxectos que me gustaría sublinhar nesta área de investigación é o da Vespa velutina, onde, por exemplo, colabora a profesora Isabel Arias e outros de Lugo, nos cales aí se está a ver os impactos socioeconómicos e ambientais desta Vespa velutina na provincia da Coruña. Este, lóxicamente, é un proxecto de investigación altamente relevante que está promovido desde a bioloxía, pero onde a economía tamén é crucial para tratar de entender cales son as mellores políticas que podemos diseñar para prevenir esta infección, esta andacio, chamamos. Claro, a forma de modelizar isto diredes vos, pero isto é puramente biolóxico. Sí, pero hai unha función tamén de custos, non? Hai unha función de custos no senso de que por unha banda, canto máis se expande todos os modelos que hai xa, moitos modelos que se poden aproveitar na medicina, onde se fixeron xa ou se estudaron como as plagas se difunden, como se moven, e de aí se poden obter modelos bioeconómicos que nos permitan producir imaxes futuras de cal vai ser a evolución deste contagio de Vespa velutina, seguindo modelos bioeconómicos espaciais. E dai, se estimamos unha función de impacto, podemos ver, canto máis X ou canto máis porcentaxe de infección afecta o ámbito económico e en que porcentaxe. Por tanto, aí que penso que o traballo que está a desenvolver a profesora Isabel Arias é de importancia vital neste momento, e non pode poner en dúbida. Este é un dos exemplos de cousas que se poden facer cando se colabora con biólogos ou cando se colabora con outros investigadores de outros campos. En termos tamén de pragas, para que non pensemos que só as pragas están relacionadas co mundo da agricultura e as pragas de servizos ecosistémicos relacionados coa polinización, basicamente, como este proxecto, podemos contar outro, no cal tamén acabamos de rematar, ou estamos ainda rematando, que é cal é o impacto que pode producir a aparición de medusas no sector turístico do Mediterráneo. Parecerá unha pregunta estúpida, pero en termos económicos é xigante este impacto. Barcelona, a cidade de Barcelona, está sendo ranqueada nos últimos anos como un dos que chaman por National Geographic Top Beach Destinations, un dos destinos máis importantes a nivel mundial de recreación marítima. Cada ano aparecen no top. Comezan a preocuparse de forma moi especial o goberno da Generalitat por esta aparición de medusa recurrente, infecciosa e masiva cada verano. Isto é acontecido polo cambio climático, entre outras circunstancias. Bueno, que acontece? Isto que parece anecdótico, resulta que aparece recolleito de forma bastante precisa no que son os anuarios, as recomendacións para os turistas que se empregan en Alemanha. Entón, os catálogos dos operadores turísticos alemáns conteñen a seguinte información. Destino, por exemplo, Barcelona, cidade de tal ou zona de tal, custos medios dos hotéis, tanto por día, temperatura media esperada para xullo e agosto, tanto, número de días de aparición de medusas, tanto. Este último dato machacou literalmente o sector turístico durante unha determinada temporada. E para eso, pediron un proxecto moi grande xunto co CSIC do Mar en Barcelona, que é superinteresante. Traballamos desde aquí para ver cal é o impacto da aparición destas medusas e o impacto da comunicación da mensaxe. Claro, parecería ridículo,
pero o tema das medusas, incluso a propia Cruz Vermella se fai eco de o anuncia reiteradamente, e o que fixemos foi ver cal era o impacto de todo isto, cal era o impacto da aparición desta praga, e resultou ser que estaba en torno ao 12% do sector turístico en total, que é unha cantidade moi considerable. Para que serviu, por exemplo, este número? Pois este número serviu para que, a continuación, a Generalitat seguira financiando a través da Axencia Catalana da Auga un sistema de vigilancia que teñen con un hidroavión. O hidroavión viaxe todos os días, fai dúas pasadas moi baixas en zonas con alta tendencia de aparición de medusas. Ter este hidroavión operando costaba en torno a 1 millón de euros. Entón, claro, a cuestión era, nos ámbitos que corren, nos momentos que corren, páganos apenas seguir tendo avión, si ou non. Cando se presentaron os datos e cando se presentaron as estadísticas feitas con turistas, tanto residentes como internacionais, viron que non só era necesario, senón que tamén deberían potenciarlo con outros tipos de actividades, como, por exemplo, formativas, incluso financiaron campañas de promoción e coñecemento de como actuar cando che pica unha medusa. Parecerá, indico, un problema irrelevante, pero realmente era un problema moi relevante con moito impacto económico. Outros problemas que nos acucian, os cales con toda esta bagaxe que xa temos que poderíamos facer frente, é o que decía Lourenzo na súa presentación, de podíamos computar perfectamente cos instrumentos que temos cal é o impacto da polilla guatamentaca no sector da pataca de Galicia. Temos os modelos, habrá datos disponibles en breve. Por tanto, pensamos que esta é unha línea de investigación que tamén debemos seguir para contestar e tratar de contestar preguntas útiles e necesarias para o noso sector. Cando vamos xa para ir rematando a outras líneas de investigación que levamos desenvolvida, nas que tamén fomos creando pouco a pouco un capital e know-how, temos, por exemplo, o ámbito de desastres ambientais e incendios, tanto desde o punto de vista que podemos relacionar co que é a Green Growth Strategy, a estrategia verde ou a estrategia azul, a Blue Strategy. É un dos traballos nos que máis colaboramos máis tempo e durante máis intensidade foi o Prestige, a análise económica, socioeconómica dos custos ocasionados polo Prestige. Esta foi a primeira vez en España que se fixo tal cousa, que se presentou nun xuízo unha pericial económica destas características, e que realmente foi relevante, foi moi interesante, foi moi estresante tamén facela, pero que nos serviu para ver cal era o dano completo de 4.000 millóns de euros ocasionados polo Prestige. Tamén nos serviu para presentar o noso traballo en un ámbito internacional, é dicir, que ás veces hai un doble pago, non só académico, senón tamén de utilidade social, neste caso moi forte. E tamén nos serviu para seguir traballando noutros temas que tamén a Fiscalía considera interesante. Por exemplo, o día 10 de maio estaremos traballando ca Fiscalía nun workshop de incendios forestais en Madrid, que é moi interesante, e trataremos de ver como se poden tipificar os danos dos incendios e tratar de incluílos nos códigos penais e civis, de xeito que os fiscais podan actuar e pedir penas conforme ao dano ocasionado. Isto ben relacionado co traballo previo, e parecenos interesante comentar como un traballo previo pode dar lugar a outros traballos relacionados na área que tamén son de interese social. Todos estes traballos que acabamos de mencionar creo que van ter outra dimensión moito máis interesante, moito máis atractiva, cando nos xuntemos os know-hows de múltiples grupos. Por exemplo, o grupo Laborate leva traballando moitísimos anos, entre outros grupos, no mapeado, con sistemas de información xeográfica que nos van ser moi útiles para análise de territorio, análise de cambios de usos da terra despois dos incendios, e moitas outras cuestións que podemos estudar desde un punto dinámico e moi atractivo. Por tanto, eu creo que somos moi optimistas hacia a constitución desta Betacnus, hacia traballar en común. Somos unha gran cantidad de grupos, como indicamos, e moitos deles traballamos directa e indirectamente na bioeconomía. Por poñer un exemplo, pensaremos como é posible, pois o grupo Galabra tamén traballa en bioeconomía, están ubicados na Facultade de Filoloxía, pero, seguir máis lexos, eles foron os que me deron unha idea para un proxecto de investigación. É dicir, ás veces asistir aos seminarios de que organizan xente que traballa en temas de cultura, en temas de linguaxe, en temas de identidade, son especialmente útiles para a economía.
Con isto que lles quero dicir? Pois quero concluir con unha mensaxe positiva, con unha mensaxe que pensamos que o noso traballo ten unha gran utilidade social, aparte de todo o rendimento académico que lle podamos sacar, e que estou entusiasmada como humilde investigadora de ter a honra de colaborar con este grupo magnífico de xente que me ensinaron un montón de cousas durante todo este tempo, e que espero que sexa a primeira pedra inicial para seguir traballando en campos que penso que son tan interesantes desde un punto de vista interdisciplinar, non multidisciplinar, non meter todo xunto, senón interdisciplinar, combinar ideas, combinar suxestións, facernos preguntas relevantes, tratar de contestarlas, tratar de axudar a impulsar este crecemento sostible que é tan necesario hoxe en día. E sen máis, lles dou as grazas pola súa atención. Isto foi simplemente un pequeno recorte itinerario de ideas, pero hai moitas máis que podemos atallar, e confío que no futuro podemos facer. Moitas gracias. Como vamos contra o reloj, ainda temos 5 minutos se queredes facer alguna pregunta. Non sabía que eu pensaba que xa íbamos estar... Non, hai 5 minutos. Hasta o seguinte. Pois eso, quedo aberta a calquer comentario, suxestión, un pouco máis. Non nos metemos no que son non tivemos oportunidade de falar, por exemplo, de outros aspectos que tamén estamos a facer dentro destes grupos de investigación, que tamén están moi relacionados con cambio climático e recursos enerxéticos, que sería outro tema a tratar, pero, por exemplo, tamén traballamos con temas relacionados con smart cities e con adaptación ou selección de tecnoloxías verdes. En concreto, un dos últimos traballos que se está a facer é de por que, ou tratar de entender, por que non triunfan os automóviles híbridos en España, ou por que ten unha cuota de mercado en torno ao 2%, cando nos están tratando de promovelos, cando nos están poñendo casi ao mesmo precio que automóviles convencionais normais. Que está a pasar para que non arranquen de xeito tan rápido? Entón, esa é outra liña de investigación que non presentamos aquí por temas de tempo, pero que ainda así que é moi interesante, con esas moitas outras que Elmiro vai a continuación falar, e moitos outros compañeros que están todas relacionadas co mundo dos recursos ambientais de diferentes perspectivas. Se non hai preguntas, que me gustaría que explicaras un pouco dúas cousas. Unha, quen compón o grupo, para que se entenda tamén esa relación con o mundo xurídico, que ten que ver con a proposición, e outra, que expliques un pouco máis en que consistiu a peritaxe que fixestes no caso do Prestige. Bueno, pois Ecojuris é un grupo interdisciplinar formado por profesores na Facultade de Dereito e Económicas. Somos un grupo moi pequeno, 3 profesores, pero temos bastantes alumnos de doutorado. Os profesores que forman parte do grupo de investigación desde o punto de vista de Dereito son de Dereito Civil, entón son moi coñecedores do Dereito Civil galego, por exemplo, da importancia que ten o dereito no que son bens comuns, por exemplo, que falabas antes, como determinadas formas de propiedade, ou como se xestionan determinadas formas de propiedade, ou como determinados contratos afectan o que son as nosas relacións económicas hoxe en día, que casi non somos coñecedores delas. Nese caso, é a profesora Belén Fernández. E despois, desde o punto de vista económico, tratamos de traducir ou ver os impactos que esa legislación pode ter no ámbito económico. No caso do Prestige, por que foi este traballo tan, ao principio, un pouco, a traducción inglesa é challenging, como se chama? Retador. Sí, é un tanto un reto. Foi, primeiro, por a dimensión do traballo en sí, computar os custos sociais totais, e despois a novidade, porque o fiscal de Medio Ambiente de Galicia é unha persoa moi dinámica, Álvaro García Ortiz, encargoume un traballo no cal non só se estimaran os danos económicos dos sectores directos e os danos asociados que se poden obter a través dun análise input-output sinxelo, senón tamén a valoración do dano económico ambiental puro, e esa foi a primeira vez que en España se valorou o dano ambiental puro no xuízo. A periciar en sí foi un traballo que nos levou case 3 anos de forma moi intensa, e que despois sí que foi un tanto tamén polémico, no senso de que houve moita atención pública, fixemos chegamos a ter moitos titulares nos periódicos, facer Antena 3, facer TV1, etc. E había bastante presión mediática para encamiñar todo a un determinado
a un determinado discurso que non era o que compartíamos nós, por decirlo de algún xeito. En que consistiu entón a pericial? Pois a pericial consistiu basicamente en incluir todos os danos sectoriais xunto con danos ambientais e a chegar a un estimador que superaba os 4.000 millóns de euros e defender ese estimador, é dicir, non só quedarte tranquilo, é dicir, fixen a meu traballo teórico, aquí che vai o dato, senón ser capaz ou tratar de empuxar a explicar de onde saían esos máis de 4.000 millóns de euros e por que non era unha valoración exagerada. Cando falábamos de 4.000 millóns de euros, todo o mundo, houve titulares en algúns xornais que decían a pericial do fiscal como decían, a pericial do fiscal é unha aberración ou algo así, decían, non? Por qué? Pois porque era a primeira vez que se puña un número a un desastre ambiental dese calibre. Eso sí que foi tamén un pouco difícil de levar, porque, bueno, nos estamos acostumados a facer a nosa investigación, pero non a ter tanta visión pública e tan controvertida. Como digo, a pesar delo, estou moi honrada de telo feito, estou moi contenta de telo feito, penso que a utilidade social que se sacou a pericial foi moi relevante. Despois, ainda que en primeira instancia o xulgado de primeira instancia da Coruña non a considerou no que foron os seus veredictos, porque consideraron que era unha proba de parte, como era a proba de parte da Fiscalía, pois quedou excluída, punto. Esa foi unha decisión técnica tomada polo xulgado de primeira instancia, que respeto, ainda que non comparto, porque sempre souberon que eu era perita de parte, entón a ser perita de parte, pois era mellor que xa non me convidaran a defender a pericial o 21 de maio de 2015, que foi moi longo e moi cansino. Pero despois, pois, o 26 de xaneiro do 16 do ano pasado, pois o Tribunal Supremo ratificou que a pericial era válida, fixo de feito unha que nunca soen a facer, según din, unha anotación explícita indicando tal cousa, e despois o que permite agora é pois, tratar de empregarse para obter esos 1.000 millóns de euros, que é o máximo que ten a aseguradora destinada como garantía, para cando menos resarcir parte deses danos que son múltiples, e eses danos que ao mellor este país nin siquiera se chegan a resarcir nunca xa máis, porque, entre outras cousas, o Brexit está complicando de forma infinita o que é a reclamación do prestigio. Por tanto, que se tratou de facer? Pois tratouse de chegar hasta onde os datos o permitían para tratar de valorar unha catástrofe masiva. Eso o que permitiu foi xerar un know-how que para o futuro pode ser moi interesante. O tema dos incendios, que é un tema moi recurrente aquí, se evalía de forma pois tamén económica, poder resultar moi atractivo. E con iso penso que xa gastei os meus 5 minutos, non máis. Sí, pois moitas gracias. Bueno, mientras se acomodan, presento vos a seguinte presentación, que van a ser todas así en pildoriñas, e se conseguimos facelo ben, conseguimos ver todo o panorama que temos, non? A seguinte van a facer dous grupos distintos, porque tamén queríamos dar a entender que xa hai xente que traballa sobre o mesmo desde o punto de vista confluentes e multidisciplinares e interdisciplinares, os dous xeitos, non? Son o profesor Rubén Lois de Ante, o profesor de Geografía, e o profesor Eduardo Cordeño de Laborato, Lugo, Santiago, Instituto Inverso, como falei. E van a falar sobre criterios de análise de ordenación territorial para o país, ese é o título, representacións cartográficas e lecturas dinámicas. Cando falamos de que falamos de paisaxe, que é algo recurrente na forma de expresarse incluso no medio de comunicación, etc. E como isto está pensado tamén cara fora, pois queríamos falar en términos de paisaxe, pero os dous coincidían en que mellor non utilizar esa denominación, e iso tamén nos fala de outra cosa, que temos que estar todo o tempo traducindo o que nós facemos a como se entende fora e facendo as traduccións axeitadas, como creo que fixemos.
aviso vos cando levedes 20 minutos e... Hola, bueno, bons días. Eu non seguín moitas indicacións, desgraciadamente, de Tito, non preparei unha intervención centrada un pouco nestas reflexións, e trouxe máis que nada unha presentación do noso grupo de investigación. Pero vou utilizar dun xeito un pouco máis inductivo para falar dunha cuestión fundamental, que é continuadora do que plantexou María Loureiro. É un pouco porque a T de territorio dentro de Beta, creo que xunto con Laborate, e xunto con outros grupos, entre outros o propio de María e a maioría. Primeiro, hai que facer unha primeira consideración. Podedes dicir, bueno, sodes cartógrafos, sodes xeógrafos e tirades para casa, pero non é estritamente iso, é dicir, nos últimos decenios, eu creo que está ratificado dentro da evolución do coñecemento científico a nivel internacional que hai un xiro espacial no coñecemento. O espacio e o territorio eran reflexións menores durante a modernidade frente á explicación histórica ou a determinadas ciencias sociais fortes como a economía, pero hai todo un xiro espacial e territorial porque a maior parte dos problemas e dos desafíos que se topa a sociedade humana no momento actual ten moito que ver, que a economía ten moito que ver co territorio. Hai un proceso de globalización, de crecente interdependencia a nivel mundial, pero que non uniformiza o espacio, que non uniformiza o territorio, sino que sigue mantendo moitas identidades e sigue dándolle moito xogo a unha cousa que os que investigamos en territorio e en espacio damos bastante importancia, que é o xogo de distintas escalas. Hai unha escala global dominante ou hexemónica, pero hai escalas locais, ou escalas nacionais, ou escalas intermedias, escalas regionais que teñen moito que decir en relación con todos os procesos. Por exemplo, do Prestige, da escala global, do tráfico marítimo de derivados dos hidrocarburos, un accidente na entrada dunhas rías, en concreto unha resposta dunha comunidade, nos explica que a partir da perspectiva da vía economía e do territorio se pode un pouco desenvolver un análisis sobre os problemas do presente. Entón é un pouco este plantexamento. Tampouco o espacio e o territorio é un ámbito exclusivo dos xeógrafos, creo que é un coñecemento transversal, unha lógica de explicación ao longo dos tempos, unha lógica transversal en ciencias humanas e en ciencias sociais, creo que hai que defender, e está moi ben que esteamos dous grupos un pouco máis centrados nisto desde dúas perspectivas complementarias. Logo, porque non paisaxe é mellor introducir dinámicas territoriais ou a relación do territorio. Desde o grupo ANTE, que si temos reflexionado sobre temas de paisaxe junto con outros grupos, a paisaxe é un indicador da calidade na ordenación do territorio, unha planificación territorial. Non é só por decir algún xeito, un punto de vista, non responde só a un punto de vista estético, non responde só a un conxunto de interrelacións entre a natureza e as sociedades humanas, senón que marca se houve unha vontade de ordenar e planificar o territorio, de buscar a armonía que se exprese desde o punto de vista visual, ou xa hai un territorio que está desordenado. Nós podemos ter paisaxes moi bonitas, únicas, no caso de Galicia, pois nós temos unha parte de Galicia que se está quedando baleira, onde cada vez hai máis abandono dos terreos, onde cada vez hai máis incendios no verán e máis animais non controlados que baixan as poboacións no inverno. Son un indicador de ordenación do territorio que se ve na paisaxe. Entón, por iso, insistimos un pouco máis na ordenación do territorio. Para os xeógrafos, que temos un grado en xeografía na ordenación do territorio, a relación é similar ao que pode acontecer cos químicos que teñen uns estudos de química e de enxeñería química. A ordenación do territorio é a plasmación dos coñecementos territoriais nunha especie de coñecemento técnico ou de coñecemento aplicado. Logo, como grupo, nós tamén queremos reflexionar por que nos interesa tanto formar parte do proxecto do Beta Plus, e hai moitas reflexións que compartimos cos outros grupos que son moi importantes. Primeiro, é unha experiencia para nós moi positiva, e é que levamos máis de 20 anos traballando en IDEGA e comprendemos que traballar en institutos de investigación ou agrupamentos estratégicos é un pouco a perspectiva para traballar no futuro. Hai que seguir dando pasos, e o agrupamento estratégico para nós nestes momentos é fundamental. Isto é parte da nosa página web. Nós partimos dun criterio que temos que agruparnos moitos. Debe ser tamén porque as convocatorias, tanto da Xunta de Galicia como da Unión Europea, como do Estado,
valoran máis o agrupamento, pero tamén porque nos permite unha cuestión, que xente que se dedica a temas diferentes teña que convivir e teña que organizar internamente os seus traballos. Isto é o seguinte paso que eu creo que estamos dando agora entre 19 grupos, é dicir, pasamos nós de 22 a perto de 200 investigadores e temos que acostumbrarnos a convivir. A todos nos vai preocupar a crise demográfica, o cambio climático, a ordenación do territorio, o desenvolvemento local, o urbanismo, pero teremos que partir dun criterio onde economistas, onde sociólogos, onde historiadores, onde personas que traballan sobre o patrimonio, dun xeito ou do outro, traballemos conjuntamente e dialoguemos. Hai un segundo problema, somos 22, pero non chegamos a un tercio que temos un traballo estable. Isto é un problema de investigación no momento actual. Temos que crear estruturas estables para que unha parte dos nosos doutores e investigadores non lle remate o seu traballo en setembro, no ano 2018, no ano 2019, un nivel de precarización na investigación moi forte que creo que a partir dos agrupamentos estratégicos das estruturas temos que procurar que por decirlo de algún xeito se poda superar, non? É un problema realmente que atenaza os grupos e que nos provoca, no noso caso concreto, certas lógicas hiperproductivistas, é dicir, vamos a intentar captar fondos por todos os lados. E iso nos impide introducir en moitas ocasións un poquinho máis de orden temático dentro dos traballos. Captamos fondos, pero como consecuencia temos certo desorden, me parece que a laborate e pasa un pouco o mesmo. Non somos estrictamente en xeografía, hai unha serie de personas que son profesores na área de didáctica de ciencias sociais na Universidade de Santiago e temos algunha xente adscrita a departamentos de economía tanto en Santiago como en Lugo, non? E logo temos, tradicionalmente, exportamos doutores para outras comunidades autónomas e para outros países e temos moitos colaboradores externos nas outras universidades do Estado, xente que se formou aquí en Santiago, como temos unha relación prioritaria con un grupo que formamos, sobre todo que están agora radicados na Universidade Federal nas estaduais de Brasil. Cales son os temas ou este xiro territorial? Nos realmente consideramos que é moi interesante introducir a lógica territorial nas análisis socioeconómicas dentro de Galicia, un pouco que se plantexaba desde a economía o que plantexaba antes María Loureiro. Niso se coincide plenamente e se desenvolveron moitos traballos, desde algún que fixemos ca zona franca de Vigo para localizar os traballadores da Citroën e para ver como a propia residencia dos obreiros da Citroën condicionar o crecemento urbanístico de Vigo, hasta moitos estudios que temos feito no ámbito da industria ou nas repercusións da aplicación da política pesqueira común. Temos unha investigadora especializada en pesca na reconversión de determinados portos galegos, en Lina, en Muros e en Ribeira, que foi onde máis se traballou. Traballamos bastante desde a escala do local. Nestes momentos estamos colaborando na xenda transfronteriza do Baixo Miño galego e do Alto Miño portugués. Estamos intentando desenvolver un centro de estudios de alta montaña en Trevinca, por poñer exemplos, e traballamos tamén na ordenación do mapa educativo de Ames e outros concellos con problemas demográficos, de máis poboación nova e con problemas que derivan na localización dos centros e nas redes de transporte, que tamén son traballos desde o punto de vista territorial máis ou menos importante. Sempre a ordenación do territorio, que é unha asignatura pendente, no caso de Galicia, dun xeito moi evidente, temos que decirlo, e plantexando destas dúas lógicas, urbanismo e paisaxe. E logo toda unha certa interpretación de medio ambiente que eu creo que entra moi ben con todo o que o que plantexaba antes María. Unha última cuestión. A nos lle damos moitísima importancia dentro dos temas a cooperación internacional. Non sabemos en cantas redes estamos ou formamos parte delas, pero intentamos traballar un pouco con distintos socios ao longo de todo o mundo, e un agrupamento estratégico debe de reforzar moito máis iso, desde China hasta África temos algún tipo de contacto e basicamente